Eu non son a filla de Igraine, nin a irmá de Arthur, nin a nai de Mondret, nin a amante de Merlín, nin a discípula da Dama do Lago. Eu son Morgana, a que busca a súa propia sombra. Bos días, amigos e amigas. Hoxe abrimos unha pequena xanela para lembrar a unha figura moi importante da literatura galega, Begoña Caamaño, a quen este ano se lle dedica o Día das Letras Galegas. Begoña Caamaño, nada en Vigo en 1964, foi unha periodista e escritora galega que desenvolveu gran parte da súa vida na Radio Pública Galega e que gañou o seu recoñecemento grazas ao seu gran compromiso social e á súa defensa da cultura e da lingua galega. Nos soubemos como facer da vosa sangue a nosa historia. Nos soas que estamos tan acompañadas e non imos sentir ningunha culpa por ter derrubado o vosso templo sen o permiso dun Deus, por ter aberto a calle. Temos connosco a Paula Carballeira, creadora que leva anos facendo da palabra un espazo de encontro. É unha escritora, actriz e narradora oral galega. Naceu en Maniños, A Coruña, e mantivo unha relación próxima con Begoña, que compartía inquietudes literarias e sociais. Destaca polo seu traballo no teatro e na literatura, especialmente en obras dirixidas a nenos e mozos, onde trata temas como a igualdade, as emocións e a crítica social. Bueno, Paula, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Eu son Carolina, esta é a miña compañeira Antía, e imosche facer unhas preguntas. Moi ben, pois moitas grazas por convidarme, un placer estar aquí hoxe. Bos días. Ti tamén compartes ese amor pola literatura que tiña Begoña. E incluso escribiches unha obra moi especial, O transgredidas ondas, que casualmente temos aquí na mesa. Que no que explicas a vida e a obra da túa amiga. Poderíanos contar que é o que te levou a falar dela? Pois sí, claro, como sabedes, xa o dixestes que as letras galegas é unha data moi relevante porque moita xente vai falar de Begoña Caamaño, especialmente do que escribiu Begoña Caamaño, non? Pero a mí faltábame esa outra parte da que se cadra non se coñece tanto, sobre todo xente nova como a vos, xente máis maior como a min, sí, porque compartimos tempo con Begoña, que era a parte máis transgresora, non? A máis implicada socialmente, a que estaba en todas as manifestacións ou en case todas, a que sempre tiña a palabra porque era xornalista, entón sabía falar moi ben. E eu quería falar desa Begoña, non desa Begoña que tiña relación pois coas reivindicacións polo ensino, pola sanidade, en contra da manipulación informativa, toda esa Begoña que conforma, como ben dixestes, toda a esencia dela, non? E que logo tamén se transmite na literatura. Se pudieras describir en 3 palabras a Begoña, cales serían? Mi madriña. A ver, isto cóstame moito porque eu son moi galega no sentido de indecisa, pero 3 palabras, non teñen por que ser adxetivos, non? Pode ser calquera tipo de palabras. Sí. Porque transgresión, no sentido todo que conleva a transgresión de desobediencia, de non seguir o camiño marcado, de intentar facer novas vías, transgresión, feminismo, claro, e enerxía. Enerxía sempre para arriba, sempre positiva. Que canción che podo recordar a ela? Moitísimas, non? Moitísimas. Cando me pedistes unha selección de cancións, pois casi todas as collín pensando en Begoña, non? Pensando en música galega actual, música que está recoñecida fora daqui, non? Ese galego sen fronteiras, do que ela falaba tamén moitas veces, non? Ese galego como lingua propia que pode transgredilo todo. Entón, claro, hoxe en día é que Begoña morreu moi nova, morreu aí no 14, no 2014. Entón a música foi cambiando, non existía Mondra, non existía as Fías de Casandra, entón esas sí que me lembran moito a ela, pero sí que é verdade que aínda non existía, non? Entón un disco que sei que a ela lle gustaba moito, que vos non coñeceredes, pero é un disco que estaban na Fusa unha cantante, 2 cantantes brasileiros que fixeron unha sesión ali que se grabou. Ese disco foi impresionante, non? María Creusa, Vinicius de Moraes, bueno, ese quizáis é o que máis me lembra. Unha pregunta así máis persoal, cal é o recordo máis bonito que tes con ela?
Pois mirade, neste libro puxen, para ser sincera coa xente que o lese, puxen 4 lembranzas miñas con Begoña, que só teño eu. O sea, teño eu Begoña e a xente que me andaba por ali. Porque unha das lembranzas que poño aquí é que quizáis, eu que sei, para mí foi moi importante, eu estaba contando contos en Vergara, en Euskadi. As persoas que me levaban deixáronme no pobo e marcharon. E eu tiña sesión pola noite nun lugar que era mítico ali no pobo, non? Pero claro, non coñecía a ninguén, entón empecé a camiñar polas rúas e non me decataba de que Begoña Camaño estaba xusto ali, que o seu compañeiro era dali e ela hubo uns anos que estaba ali en Vergara. E cando a vexo, vos imaginades, estades noutro lugar que non coñecedes a ninguén e de repente vedes unha colega nunha rúa e dicía, isto son imaginacións, isto é como un espellismo vasco. Pero non, era Begoña que se achegou, que claro, sabía que ia a contar esa noite, o que non sabía que eu andaba por ali, pero suporía que iría antes, entón nada, dixe, pois xa que estás por aquí, vente, que temos un xantar, a ela gustaballe moito estes xantares de moito tempo, de sobremesas, temos un xantar de confraternidade galego-vasca-cubana, entón temos que para comer cochinillo e a mí pareceu un plan ideal e eu dixe, pois a mí tamén que ando por aquí sen saber moi ben que facer. Esa quizáis é unha lembranza moi chula que teño de acollida, non? De ser como alguén da familia que te atopas lonxe pero que sabes que onde estea ela está a túa casa tamén. Vale. A ti, tanto a ela, que é o que máis vos preocupa como autoras? Mira, eu creo que hai cousas que sí que temos en común, non? Que é a perspectiva femenina. Ela, tanto en Circe o prazer do azul como en Morgana en Esmelle, quería darlle voz a estas personaxes, a Circe, a Penélope, estas son da Odisea, non? Pero Morgana, as que dixestes todos ao principio, Igraín, todos estes nomes da Artúrica, que normalmente se citan como a muller de, a nai de, a bruxa, pero quería darlles profundidade e quería que falasen en primeira persona, pois eu son como se presenta Morgana, non? E a min creo que eso é desa maneira, porque creo que Begoña escribía moi ben, non? Pois eu creo que eso sí que nos une, o feito de querer que as personaxes teñan voz, que non haxa, sempre ten que haber unhas personaxes que teñen máis protagonismo, non? Porque senón os libros serían de, non sei, de milleiros de páxinas, pero que as mulleres teñen ese protagonismo que durante moito tempo se lle foi relegado. Que che preocupa máis como autora? Non ser escoitada ou ser malinterpretada? Que boa pregunta esa. Non sei que decirche, porque a verdade é que as dúas opcións son terribles. Que ninguén che lea, a ver, é terrible, porque entón dices, pa que, non? Pa que publicas os libros? Pero que che lean e che malinterpreten, non? Ou collan as túas palabras e lle dean a volta, tamén me parece moi perigoso. Eu prefiro casi que non me lean, que torzan, non? E que lle dean significados ás palabras que non teñen, non? Ou que son moi forzados. Pode a literatura cambiar algo real ou só cambia a forma de pensar? A ver, creo que cambiando a forma de pensar xa cambias a realidade, non? Sempre abres posibilidades, eu creo que sí, e creo que a literatura está para iso, para decirlle a xente en calquera libro, non? Espero que che guste, pero se non che gusta non pasa nada, hai máis. Hai unha grande oferta literaria, entón, canto máis leas, máis posibilidades tes de atopar as túas propias palabras, non? Para estar no mundo. Entón, eu creo que iso é bonito, que algo que che ofrece a liberdade non é moi habitual. E dentro da literatura, aí sí que teño que abogar polo teatro, porque o teatro non é só literatura, é que o teatro despois se leva a escena, e o teatro pode cambiar o mundo, ver as personaxes en escena, escoitalas directamente, eu creo que iso, sí, iso cambia moitas cousas, cambia a realidade. Sobre algo que dixeches antes, como crees que reaccionaría Begoña ante a desinformación nos medios de comunicación de hoxe en día? Porque vos non a coñecistes, pero tiña un carácter, o sea, esa enerxía tamén podía ser levada para o lado oscuro no sentido de ser moi combativa, eu creo que reaccionaría con moita forza, porque, de feito, unha das cousas que se comenta no libro e que comentamos moito foi cando foi o do Prestige, non sei se vos acordou, non nacerades aínda. No.
Bueno, pois cando foi o do Prestige, toda a manipulación informativa que houbo, ocultarse toda a realidade, non? O que estaba acontecendo, iso levou non moi mal, e Begoña, sabedes que traballaba na Radio Galega. Entón, esa serie de denuncias non son en balde, non? A xente que, os xefes e as xefas, pois non lle gustaba o que estaban facendo persoas como Begoña, non? Que estaban intentando que a xente soubese a verdade. Hoxe en día tamén pasa, con outras cousas. Entón, imaginade, pois, hoxe en día, non? Hoxe en día eu creo que se poría pois, moi enfadada e moi combativa con todas estas cousas. Essa não tem fim, felicidade sim. Non imos sentir ningunha culpa por ter derrubado o vosso templo sen o permiso dun Deus, por ter aberto a caixa, por ter tecido o noso destino, porque a nosa voz é un eco do que outras cantaron antes, aínda que nunca as creerades. Bueno, moi boas tardes, Paula. Hoxe eu, Brais, máis Vicky, imos profundizar máis nas obras de Begoña. Bueno, comenzando por esta canción que acabamos de escoitar, Acrópole, de Fillas de Casandra, a cal reivindica, a través dunha letra chea de referencias mitolóxicas, a rebeldía e a voz propia ca que se pide unha sociedade xusta e feminista, ao máis puro estilo das persoas de Circe ou o Pracer de Azul. Nesta historia, contasenos o que pasaron tanto Penélope e esa esposa de Ulises que esperou a que rematara a Odisea, como de Circe, unha meiga temida por todos os homes que vivía na súa illa repleta de mulleres. Cunha visión moi diferente a que xa coñecíamos, unha nova visión feminista que afonda máis nos sentimentos de ambas mulleres míticas e na súa historia de como se fixeron grandes amigas a través dunha relación epistolar. Por ter tecido o noso destino, porque a nosa voz é un eco do que outras cantaron antes, aínda que nunca as creerades. Non imos sentir ningunha culpa por festejar. Dime, comentouche algunha vez, ou que crees ti, que foi o que inspirou a Begoña para escribir a hora de Circe o Pracer de Azul? Pois mira, non comentaba moito que estaba comigo, por exemplo, tampouco nos víamos todos os días. Entón, cando nos víamos falábamos máis de outras cousas que realmente do que se estaba escribindo cada quen, non? Pero sí que sendo ela como era, o que falábamos un poquichiño antes, non? Sí que estaba, o feminismo para ela era algo fundamental para conseguir a igualdade, non? Entón, a través da mitoloxía, a través da literatura, eu creo que foi moi intelixente porque podía chegar a moita xente, non? E tamén facer pensar, pois niso, no que estabas comentando, non? Esa perspectiva que cambia o papel das mulleres nas historias que queremos consolidadas, non? Entón, a partir de aí tamén che dá unha mensaxe de que non todo está consolidado, non? Que as injustizas se poden reverter, que podemos cambiar, non? Desde o momento que podemos imaginar un cambio, podemos facelo. Entón, iso ela puido facelo coas súas obras. Non estaba comentando realmente o que escribía. Sí que despois da publicación de Circe, sí que houbo como un boom, non? Como unha cousa de, pois mira, pois tes que estas cousas, non? E logo, bueno, se sabedes, supoño que sí, que ela morreu, estaba traballando sobre Xerezade. Entón estaba, claro, primeiro a mitoloxía clásica grega, latina, non? Logo a mitoloxía artúrica e despois estaba xa na do Oriente, non? Entón eu creo que é moi interesante tocar eses paus e a partir de aí pois abrir posibilidades, pero non comentaba moito, polo menos comigo o que estaba escribindo. Como crees que Begoña quería reinterpretar a persoaxe de Circe respecto á visión clásica da literatura? Pois mira, eu creo que no libro ti mesmo dixeches, non? Está na visión clásica está a Penélope, a esposa que é sufridora, que non volve, este home non volve nunca, pero quere serlle fidel, entón está, bueno, xa sabedes, tecendo ata que o home chega, non? Rodeada de pretendentes porque era unha raíña, entón todo o mundo quería o reino, non? E Circe está considerada, bueno, ela sería como a esposa sumisa, non? Así o estereotipo, e Circe a mala muller, a tentadora, a que vive soa, non? Nunha illa, pois ti mesmo dixeche, rodeada de outras mulleres como ela, a bruxa. Entón, esas características casi sempre se asocian ao lado negativo. E Ulises está aí de bo home, non? Como dicindo, eu son guai. Pero claro, era dalle o punto de vista contrario. Cando Ulises non é o protagonista, as protagonistas son elas, entón estas cartas que se intercambian Penélope e Circe, e dai nace unha amizade. Algo totalmente impensable nestes estereotipos, non? Entón eu creo que iso é moi interesante, é moi necesario na literatura, para romper esas barreiras, non? Das que falábamos antes.
Que temas ou ideas crees que eran máis importantes para ela nesta novela, especialmente co papel da muller? Pois iso que lle estamos así dando voltas, non cambiar os estereotipos ou rompelos, pensar na perspectiva delas, non na perspectiva deles, non? Que sexan elas quen contan a historia. Neste caso, Begoña é unha muller que conta historias de mulleres, non? Digo, para tamén ampliar ese imaginario. Cal era a pregunta? Que xa me estou enredando comigo mesma. Que temas ou ideas crees que eran máis importantes máis para importantes, ela? efectivamente. Bueno, pois aparte deste punto de vista deste protagonismo femenino e de recuperar as voces en primeira persona, a sororidade, non? Este acompañamento entre mulleres, este apoio común, como dicindo, si levamos as de perder, polo menos estar unidas nisto, non? Que personaxe de Circe, o Pracer de Azul, crees que se adaptaría mellor á sociedade actual? Tamén está ligado ao que falábamos antes. Que personaxe crees que se adaptaría? Eu creo que a sociedade actual ten personaxes moi diversas, non? A mí gustaríame que o de Circe, evidentemente, pois reflectise un cambio social no respecto á muller, pero hai moitas tamén estereotipadas Penélopes, non? Entón eu creo que precisamente como ela abriu fronteiras nas personaxes, non seremos nós quen imos pechalas, non? Eu creo que todo iso se reflicte. Que pasa? Que agora as Circe, ao mellor, non teñen esa condena de... pois unha cara de, eu creo que se cadra así, non? Pero teñen todo ese reflexo e eu creo que tamén ese protagonismo que antes non tiñan. Por ter aberto a caixa, por ter tecido o noso destino, porque a nosa voz é un eco do que outras cantaron antes, aínda que nunca as creerades. Non imos sentir ningún... Tamén en Morgana Nesmelle atopamos a visión feminista diferente da consolidada durante séculos pola óptica patriarcal da literatura occidental, como a que describía Brais para Circe o Pracer do Azul. Pero en Morgana Nesmelle xa non se revisa un mito da literatura clásica, senón da materia de Bretaña, do ciclo artúrico que marcou a literatura medieval. Cun rico xogo de voces e perspectivas narrativas, a autora dá entrada a voces femininas secundarias que difiren da historia oficial. É o caso da de Morgana, da súa tía e druida de Avalon Viviana, e a da nai de Morgana e de Arthur, Igraine. Confrontando a súa visión coa de Merlín, Begoña Caamaño, posibilita que o lector coñeza motivos e razóns ocultos polo silencio patriarcal. Dende a túa perspectiva como contadora de historias e dramaturga, crees que Begoña Caamaño logrou así facer xustiza literaria e dignificar figuras femeninas que foran maltratadas durante séculos? Sí, mira que rápido é a resposta. É que, claro, escoitando vos, tanto a ti como a túas compañeras, o teu compañero, decía, mi madriña, que estou sentíndome como un exame, sabes, un exame de literatura, a ver si acerto, porque despois Brais poñía unhas caras de non estou moi de acordo co que es, pero no que ti estás dicindo, sí, totalmente de acordo. Eu creo que sí que o conseguiu, que sí que dignificou esas personaxes, e que sí que o mesmo que comentaba con Circe o Pracer do Azul, non? Que esas personaxes que acababan sendo secundarias e que só tiñan sentido na historia do protagonista, non? Neste caso, de Arthur, porque todas xiran en torno a Arthur, agora non? O que fai xente como Begoña, especialmente Begoña, o que fai é que Arthur é moi secundario. As protagonistas son elas, e cada quen ten a súa historia. Non xiran, a ver, son historias que conflúen ás veces, non? Pero teñen a súa entidade cada historia. Entón, eu creo que iso sí que estou totalmente de acordo con o enunciado da pregunta, sí que conseguiu dignificalas e darlles o protagonismo que merecían, non? Na obra non só reinterpreta o mito artúrico, senón que tamén lle rende tributo á tradición cunqueiriana. Sitúa a visita de Morgana ao vello mago Merlín na procura de respostas sobre as razóns das conspiracións e intrigas que arruinaron da súa nenez todo o que amaba na mesma localidade galega, Esmelle, na que o célebre autor Álvaro Cunqueiro ambientou a súa obra Merlín e familia. Dialogar coa tradición cunqueiriana foi para Begoña Caamaño un reto ou unha homenaxe a Cunqueiro? Eu creo que un poquinho as dúas cousas, non? Sempre que colles un libro de referente, claro, Morgana en Esmelle non é igual que Merlín e familia, non? Pero lembrache a Merlín e familia, porque de feito parten do mesmo, non? Pero claro, coller a alguén como referente, e ti mesmo mencionabas na pregunta anterior, non? Cunqueiro era un grande contador de historias, e como grande contador de historias cambiaba todo o que lle daba gana, non? Entón, ela tamén dixo, por que? Porque Cunqueiro sí e eu non,
para que, precisamente o que falábamos antes, para que estas personaxes saian gañando, non? Entón, hai unha reinterpretación que eu creo que é un reto, porque é algo moi asentado, a xente que sabe da materia de Bretaña pois xa sabe perfectamente quen son as personaxes, e xa a interpretación de Cunqueiro, xa o situala aquí, eu creo que iso foi unha referencia fundamental para Begoña, non? Sí, imos situar aquí esta historia con estas personaxes que veñen de outra mitoloxía, non? Pero darlle ese defeito, eu creo que se lee Morgana en Esmelle, que se ve que son personaxes moi galegas, ainda que veñan de outras latitudes, non? Que o bonito é o que se fai cando contas as historias, achegalas a quen a recibe. Begoña Caamaño defendeu con forza as súas conviccións sociais, políticas e sindicais, como dicíamos antes. Atopas trazos desa personalidade na confrontación entre monarquía e república, religión, ciencia, superstición e razón e medo e liberdade que se produce na obra nun dos diálogos entre o mago Merlín e a druida de Avalon e a tía de Morgana e Arthur Viviana? Por suposto. Xa te está tan elaborada a pregunta que só teño que dicir sí. Sí, claro que sí. Sí, porque evidentemente se queres escribir con sinceridade e se queres que as cousas cheguen, que para min tens que facelo con sinceridade, tens que partir de ti, do que ti crees, de como ti és, e o bonito da literatura é que non o dis así. Eu son feminista, senón que buscas a maneira de que a xente ao lelo diga pois vale, a perspectiva das mulleres, non? Ou isto que estabas comentando, non? O patriarcado, ou a situación do capitalismo, todo isto, estamos falando dunha novela que non está ambientada no século XX nin XXI, non? Pero todo isto está presente, a concepción do mundo, que engaña, que perde as injustizas sociais, todo isto claro que está presente e ás veces cando hai diálogo, está moito máis directo. Entón, sí, totalmente, eu creo que, e aparte, creo eu, pero aquí me estou adiantando porque non o sei, que unha das razóns para escribir é esa, non? Darlle unha forma literaria a pensamentos reivindicativos que poden cambiar a concepción do mundo. Coidas que o compromiso de Begoña Caamaño coa verdade é o que a levou a repartir culpas e remorsos entre os protagonistas da súa novela? Eu creo que sí, é un compromiso coa verdade, pero tamén un compromiso coa xustiza. Co feito de que sempre pagan algúns ou algunhas e outras personaxes non, ou outras persoas, non? Como pasa na vida, que parece que sempre pagan as mesmas persoas, non? E outras só gañan. Entón, creo que repartir un pouquiño e tamén pensar que todos os actos teñen consecuencias e que, bueno, pois o que ti faz pode vir en detrimento teu, todo iso eu creo que está repartido e que para iso tamén unha das razóns da literatura, non? E das historias, que é a xustiza, unha especie de xustiza poética. Eu creo que ten que ver máis con iso, quizáis, pero sí, como che vou dicir que non as preguntas tan ben elaboradas? Bueno, aflora aí o espírito xornalístico da autora que sabe que entre o branco e o negro hai escalas de gris? Sí, tamén che digo, é que xa o contestas todo ti. Dígoche así, a ver, eu digo de maneira moi enunciativa, non digoche que sí, porque creo que sí. Creo que ese compromiso coa verdade, creo que ese feito de ser xornalista e de estar sempre. E aparte, eu creo que se abre un tema moi interesante, que é a diferencia entre o xornalismo e literatura, non? Ti como xornalista tes que contar a verdade. Na literatura podes recreala, non? E podes de unha forma artística que chegue a todo o mundo, porque se ti contas a verdade sempre vai haber persoas que che digan non, ou non a contes así, ou non a contes directamente, ou é a túa verdade, non? Pero na literatura todo é ficción, e o bonito da ficción é que no fondo contas grandes verdades. Entón eu sí que creo que estaba aí a Begoña xornalista. A túa proximidade e amizade con Begoña Caamaño pública. Como viviu a autora o proceso creativo de Morgana en Esmelle? Pois digo xo que lle decía a Brais. A mí me dá a sensación de que o levaba moi na intimidade, non, o seu proceso, ou seguramente con xente que pasaba moitísimo tempo con ela, non, coas súas amigas máis íntimas. Eu era amiga de Begoña, para min foi moi importante en determinados momentos da miña vida, pero non pasábamos o tempo xuntas, e máis, eu chegou un momento que marchei de Santiago, que era cando máis cadrábamos, non? Entón, non sei como viviu o proceso creativo de Morgana en Esmelle, non? Pero sí que creo que ten que ver con todo o que estivemos falando, co seu compromiso, cos temas que máis lle tocaban, non? Que máis quería reivindicar, co feminismo e coa terra tamén. Eu creo que Morgana en Esmelle sí que hai unha reivindicación clara de Galicia, non? Do galego e de todo o que implica vivir en Galicia e ser muller en Galicia. Creo eu, pero xa che digo, tampouco comentaba moi.
Se tiveses que escoller unha imaxe ou un momento de Morgana Nesmelle que defina mellor a esencia de Begoña Caamaño como novelista, cal sería? Para iso teria que saber o libro de memoria, e non o sei moi ben, o libro de memoria, pero sí que, indo ao fácil, sí que tal como empeza, que é unha homenaxe a Merlín e familia, non? Eu son Morgana, bueno, todo isto que non sei de memoria, pero como se presenta Morgana, eu creo que hai, e que eso sí que o recollín, por exemplo, para o Transgredir das ondas, non? Como se presenta a personaxe. Creo que a partir de aí, cando a personaxe xa se presenta e xa fala ela por sí mesma, é unha declaración de intencións. Entón, eu collería, bueno, de feito foi o momento que eu escollín para recrealo, non? Esa declaración de intencións das personaxes que teñen voz e que falan en primeira persoa. Índome ao fácil, porque seguramente polo medio de algún outro... Claro, normal, hai moitas páxinas. Claro, que non me lembro, pero sí, eu creo que sí. Por último, que crees que supuxo Begoña Caamaño na literatura galega? Pois todo isto que estábamos falando, non? Creo que supuxo unha voz nova, moi interesante, porque de feito ten publicado as dúas novelas, ten moitos artigos, ten algúns textos pequeniños en revistas, pero que son novelas, son dúas, non? É unha persoa que con dúas novelas acada tal repercusión, non? É xente que está descubrindo agora gracias ás letras galegas, e que sigue a abrir camiños, non? Que ti lees o libro e dis, carai, pois nunca me contaron a historia así, hoxe en día, no século XXI, non? Nunca pensara nestas personaxes desta maneira, nunca pensara que se pudese facer isto. E creo que é moi relevante, creo que sí que abriu, dixe moitas veces que é unha pioneira, e eu creo que sí que foi unha pioneira neste sentido do que estivemos a falar, non? Creo que supuxo un antes e un despois no tratamento de personaxes femeninos míticos, e con todo o que se asocia a iso, non? Como cambiar unha versión máis subversiva, máis inconformista e máis transgresora como era ela. Tomara que você volte depressa, que você não se despeça nunca mais do meu carinho e chore. Pois, Paula, moitas grazas por responder a nosa enchenda de preguntas. Para rematar, gustaríame se nos podes contar un conto, unha historia ou algo así para recordar a Begoña, para facerlle un homenaxe, para non olvidala, digamos, pois agradeceríamos moito. Mi madriña, é que un conto un conto que lembra a Begoña. Iso sí que non o podería facer, porque non o teño pensado, sabes? Non é un conto que diga isto lembrame moito a Begoña, ou o que dixo Begoña, ni sequera teño ningún conto de mitoloxía grega ou artúrica que che podía contar, non? Podoche contar algunha lembranza, algunha anécdota, algunha desas cousas, sí que chas podo contar. Eu que sei. Por exemplo, para min é moi significativo, pero despois xa, ainda que me pasara a min. Eu cambiei-me de Santiago de Compostela a unha casa, non? E era, xudoume, non sei se tivestes esta experiencia algunha vez, eu teño moitos libros, iso é o peor. Entón, todo o mundo estaba dicindo, e por que tes tantos libros, co que pesan os libros, por que non deixas algúns libros? Ela non, ela decía, os libros hai que leválos. Entón, levámolos con o seu compañeiro, que era un home forte, vasco, pero no sentido máis estereotipado, non? Un tipo forte que le metía as caixas de libros como se fosen donuts. E despois, ao chegar ali, ao chegar a casa, eu vivo nunha casiña pequeniña, pero estaba daquela, agora xa estaba máis urbanizado ao redor, un pouco lonxe de todo, nunha aldeiña, non? E a min gustaba moito contar cousas de medo, Begoña sabía. Dicía, aí vas quedar, dicíame eles, non? Éramos Begoña, o seu compañeiro, outro amigo e eu, facendo toda a mudanza. E me decía, vas quedar aquí ti soa, nesta casiña, con dúas gatas, porque aquí moita luz non hai, ti tes medo, sabes, a xente, o sea, colegas de verdad, meténdote medo, sabendo que aí vas a vivir para sempre. E, claro, dicía, bueno, pues non sei, crees que quedemos a dormir contigo? E Begoña dixo, non, porque esta é a súa casa, é a casa que ela escolleu para empezar a vivir soa. É moi importante que empece a vivir soa. E pasa por dormir esta noite soa na casa. E marcharon, despois de cear, marcharon e quedeime ali. E menos mal que Begoña dixo iso, porque cando marcharon dixo, porque Begoña dixo que é moi importante que eu estea aquí, porque empecé a ter un medo eu soa, sen coñecer a ninguén, con dúas gatas que tampouco te soluciona moito en caso de necesidade. Entón dixo, bueno, pois me quedei con esas palabras, non, para decir, sí, teño que
esta é a miña casa, eu escollín este sitio, pois teño que empezar. Non é realmente un conto, pero eu creo que sí que é ilustrativo de como persoas, xa vos digo, que non estábamos xuntas todo o día, pero como tiña esa, tamén na vida, non máis alá da literatura, de decirche estas cousiñas ou estas frases, e esa forza para que todo o mundo marchase tamén, para que, non sei, para confortarte un poquinho máis e para axudarte a emprender pois, un camiño na vida, eu que sei. Pois agora sí, ata aquí chega as nosas preguntas. Moitísimas grazas por estar con nós hoxe, por respondernos a todo. Pois que che vai moi ben. Pois moitas grazas, foi un placer, a verdade, falar con vosco.